Berro Bambán, Velar e Edicións Xerais de Galicia presentan... Trece avisos. Historias para escoitar pola noite. Non sei se sabedes o que é unha ouija. A ouija é un taboleiro de madeira rectangular, gravado co abecedario en dúas liñas de 13 letras cada unha, números do 0 ao 9, un sol no extremo superior esquerdo, unha lúa no extremo superior dereito, e 3 palabras: sí, non e adeus. Emprégase coa finalidade de dialogar cos espíritos, establecer contacto co máis alá, intentar coñecer o que non vemos pero sentimos de algún xeito. Para iso, poñémolo o dedo índice sobre o indicador, o apuntador ou como queirades chamarlle o pequeno corazón de madeira que acompaña o taboleiro. Facemos unha pregunta en voz alta e o pequeno corazón de madeira irase arrastrando ata deletrear a resposta. Iso sí, sen que ninguén o mova. Polo menos, ninguén con vida. Ese taboleiro de intercambio de mensaxes entre este mundo e o outro está asociado a historias que sempre acaban mal, ou polo menos de xeito inesperado. É o que ten cando as forzas que pretendes invocar son máis poderosas que a túa vontade, ou cando a túa mente che fai unha mala xogada. As sesións de espiritismo tiveron un tremendo éxito nunha época determinada e tamén sufriron acusacións de fraude, de enganar a persoas desesperadas que intentaban poñerse en contacto con algún defunto ou defunta que botaban de menos. Ao final, se sabes ben como actuar, calquera obra de teatro merece un aplauso, porque crea en nós a idea de que, se cremos a mentira, como non imos desconfiar da verdade? Son Paula Carballeira e douche a benvida a 13 avisos, un podcast onde falamos sobre o medo, contamos historias e intentamos explicar o inexplicable para poder dormir pola noite sen temor aos pesadelos. A ouija. A miña avoa non lle gusta que digamos xogar á ouija, porque para ela ese taboleiro non é ningún xogo. Gárdao nunha caixa de madeira no estante máis alto do seu armario, entre sal e candeas brancas que afastan os malos espíritos se por casualidade quedan atrapados alí. O meu irmán e máis eu temos collido a ouija un par de veces, pero nunca conseguimos crear o ambiente dunha verdadeira sesión, como as que fai a miña avoa. A nós éntranos a risa e comezamos a acusarnos de mover o indicador de madeira con forma de bagua que esvara entre as letras. Desde que asistimos á sesión que lle fixo a miña avoa á familia do lado, non volvemos coller a ouija sen o seu permiso. Só ela sabe como manexala, e quedounos ben claro que se non podes mantela calma e pensar con frialdade, algo sinistro comeza a envolverte, entra na túa cabeza e non sae nunca máis. A familia do lado chegou hai un mes. O pai é un home mal encarado, moi alto, cun bigote mesto que lle tapa a metade da boca. Pasa o día no traballo e volve ao caer a noite, no seu Audi vermello. Os dous fillos saen con el pola mañá e volven despois das clases. Son xemelgos, maiores ca min e co meu irmán. Cadramos con eles no instituto, pero non van no autobús, van andando, aínda que chova, un a carón do outro, encollidos, como se temesen que o ceo lles caese en riba. Alguén lles dixo que a miña avoa tiña unha ouija, que podía contactar cos espíritos errantes e expulsalos no caso de que se aferrasen a un lugar, e eles petaron na nosa porta. Os xemelgos e o pai. Os tres.
unha tarde de novembro. Verá, señora... Comezou a falar o pai dos xemelgos, cunha voz rouca e unha tos que lle interrompía o discurso de cando en vez. Nos... a ver, eu non... Os meus fillos cren que... Imaxinan que hai... Non sei, algunha presenza na casa, na nosa casa, un espírito, unha fantasma, non sei. Fixo unha pausa. Mirou para o meu irmán e para min. Baixou a voz. Preguntou. Pode vostede axudarnos? A miña avoa pediulles que pasasen e levounos á sala. Nós fomos detrás. Poucas veces nos deixa a miña avoa entrar na sala para non mover nin romper nada, nin rabuñar os mobles, como se fósemos bestas salvaxes. A sala está sempre ordenada, limpa, coa súa mesa redonda, as súas 6 cadeiras, os seus estantes cheos de libros prohibidos, os seus candeeiros e candelabros con cirios a medio arder, o seu cheiro mesto e os seus misterios. Ocupamos as cadeiras seguindo un xesto da miña avoa, mentres ela ia buscar a ouija. Os 2 rapaces miraban o chan, encurvados, pero o pai cravaba os seus ollos en nós e eu tiven medo daqueles ollos grises e revoltos, igual ca un mar de tormenta. A miña avoa pediu que puxésemos as mans enriba da mesa, ben abertas, coas palmas cara abaixo, e que non cruzásemos as pernas. Prendeu as candeas, sentou e colocou o taboleiro diante dela. Murmurou que quizáis o espírito estaba prisioneiro na casa ou quizáis acompañaba a algún membro da familia, se é que había algún espírito ameazante e que ia intentar que se manifestase ali, e que precisaba dunha man inocente que puxese o seu dedo índice a carondo dela e que non o separase ata o final da sesión. A man inocente resultou ser a miña, e eu estaba á súa esquerda, pero a miña avoa é zurda, así que ningún brazo se atravesaba. Nós xa tiñamos escoitadas moitas sesións. A miña avoa preguntaba: «Hai algún espírito connosco?» O pequeno corazón de madeira moveuse cara ao sí sen que me dese tempo a reaccionar. «Podes dicírnolo teu nome?» Seguiu preguntando a miña avoa, e o indicador esvarou con rapidez, arrastrando o meu dedo para sinalar o X, o U, o L, o I e o A. Xulia. Daquela, sen poder evitalo, separei o dedo índice, porque a madeira queimaba. «Non!» berrou a miña avoa, e desculpouse co espírito pola brusquidade, e convidou o espírito a marchar se quería, pero o indicador moveuse de novo, desta vez cara ao non. O espírito non quería marchar. O indicador movíase. M, A, T, A, C, H, E, S, M, E. Matáchesme. A, G, O, R, A, V, I, V, E, C, O, M, I, G, O. Agora vive comigo. Acabouse! O pai ergueuse da mesa, incorporou con violencia os seus fillos e liscouse en despedirse. A miña avoa pechou a porta con chave cando marcharon, apagou as candeas, abriu as xanelas, alumiñoume a cara, gardou o taboleiro e foi preparar a cea. Ao día seguinte, achegueime aos xemelgos no instituto. Eles sobresaltáronse. Eu expliqueilles que eu non movera nada, que a miña avoa quixera facerlles un favor, que ela non controlaba a ouija, pero que era das poucas que a coñecía ben e a xente a respectaba por iso. Fóronse acougando, e o da expresión máis seria confesoume que en realidade non precisaban da ouija,
nin de min, nin da miña avoa, porque sabían quen era o espírito que impedía que o seu pai puidese dormir polas noites desde que a súa nai morrera. A súa nai chamábase Xulia. Segundo o dito, a curiosidade matou o gato. Pero se o pensamos ben, os gatos teñen 7 vidas e nós só unha. Aviso número 5. Obxectos malditos. Un obxecto en sí mesmo non está animado, non é un perigo, a non ser que o empreguemos para chegar máis alá dos límites do entendemento. Algo do noso desacougo queda nel, e imos rodeando de desconfianza, temendo. A miúdo, cando facemos pactos ou acordos, traemos connosco un obxecto. Un papel onde constan números, xuramentos e, por suposto, os nomes de quen asinan o compromiso, unhas chaves, unha caixa. E mesmo na noite de Halloween, as nenas e nenos dos Estados Unidos enchen os petos de lambetadas despois de preguntar truco ou trato. En taboleiros escuros como os da Ouija, onde hai letras e números, tamén cabe o truco e o trato, pero polo xeral, quen se achega a eles sai perdendo. Historias do ataúde. Pois nada, imos alá. Oxe abro eu o ataúde. Efecto especial... Isto vai evolucionando, non mellorando, evoluciona. Esa madeira... O ataúde non lle puxeron os cravos moi ben. Imos alá, vou remexer. E tócache a ti, Tócame a mí. Chiqui Pereira. A ver. Outra vez si ten aquí o nome. Aquí creo que pon algo, pero alguén que teña lentes, porque... Está do Guau. revés, Non non está está firmado. Sí, pequeniño. ten un nome aquí. É que aí hai algo. Ai, Ahora, espera, que nome a é, ver. non o sei. Espera. Eu leo, Sí, leo. Sí, agora. Escribí uno, Mi pero... madriña, pero está a letra Escribí de... uno, eu creo que con... Sí. Aquí, con... Nagore, sí. Ben pequena. A ver, pero vamos A ao ver, lío, sí. Imos. Esta noite, a miña nai arroupábame mentras choraba a súa morte. Que triste. Sí, Que imaxe máis triste. sí. Eso non me dá moito A medo. súa É que, claro, O sea, a morte... o sea, a nai estaba nai- arroupando mentres choraba porque estaba morta. Uh -huh. É moi triste. Sí. É moi bonito. Sí, a verdade que sí. Bueno, volvemos antes tamén con o recurrente, ¿no? Os mortos que veñen visitar por Claro. despedirse ou decir cousas. Claro, vos lembrabades ou arroupar, claro, aquel que saiu hai un par de semanas de o que lle viña a visitar, pero xa visitaba, non sei. Como? Non? O conto que lemos aí un par de Ah, semanas. vale. Sí, pero este é moito máis triste, porque aquí sí que sabes a relación A relación familiar. que hai. Claro. E isto de que te arroupen, que é un momento tan bonito, tan doce, Sí, non? E ten esta cousa, non? Choraba a súa morte, pero ao mesmo tempo tamén está arroupando E ao que entende ao seu fillo ou a súa filla. Non? É que hai moitas películas, Mamá, por exemplo, ou outra película de Darkwater, non sei se vos sonan estas No. películas. Ah, sí, estas xaponesas. A de Darkwater, sí, Mamá e a de... Ai, que non me acordo do director. Ah, xa sei. Eh, Sí, que está Jessica Chastain, ¿no? Que é a actriz. creo que sí. Que son unhas nenas que atopan no bosque. Sí. Esa. Dá moito medo. Dá moito medo, dá moito medo. E está co sentimento maternal, sabes? As dúas, hai un sentimento máis forte que a morte que o maternal. Entón é moi desacougante, non sei, a min esas cousas, porque pode máis que a morte. O amor. O amor. Volvemos ao amor. Ai, o amor! Non dixen chiste!
Sí. Que o feito de arroupar e de poñer a mortalla é parecido, non? tristísimo É parecido. isto, sí. Claro, vistes, Sí, aí vistes o É que ás morto. veces digo que se fai co mesmo, xa non é que sexa parecido, sino que se fai co mesmo Co mesmo cuidado, co dis, mesmo claro. cariño. Sí que é certo esta historia, non? Estaba lembrando agora en moitos filmes se ve eso, o todo o ritual e o agarimo ou non? Co que Sí, se claro, fai. eso remite moito a antes, non? Cando era na casa, Sí. cando... Tense un Tan respeto cuestións. polos mortos ás veces que non se ten polos vivos. Quero dicir que tratas mellor a ese morto con ese Pois, cuidado, porque normalmente sí que se amortallas e que tal, con certo cuidado. Pero un Es que- ritual, máis ben. Sí, Sí. e os rituais son necesarios. Son Sí. necesarios. E a vos arroupaban vos pola noite? Que é mellor que te arroupe unha persoa non viva ou que non te arroupe ninguén? Tamén depende da intención da persoa non viva. sí. Porque a persoa viva ti sabes que si te vai a arroupar, pois é con cariño e tal. Pero a non. persoa non viva... Por que sempre lle poñemos os mortos como que van facer algo malo? Que poden... No, pero ten que pasar algo para que volvan da morte a estar aí. Pero- Cos vivos están. A ver, eu se volvese, co meu carácter se volvese, volvería para... eu non viría para facerlle... Gastar unha broma. A min danme máis medo os vivos cos mortos. Moi ben. Sintonía. Voces desde o alén. Queremos escoitar esas voces que nos chegan desde diferentes lugares, voces de persoas que saben sobre o medo, sobre os medos, que os escriben, os debuxan, os contan, os imaxinan e os comparten. Persoas que para nós, de algún xeito, son unha referencia nestes eidos misteriosos nos que nos movemos. Hoxe en Voces desde o Alén contamos con Chus Rodríguez. Profesora no IES Cacheiras, promove desde os centros de ensino nos que traballa o interese pola lingua e a cultura galega. Acompañou o obradoiro de Paula Carballeira sobre como contar contos de medo para o alumnado de primeiro da ESO, que serviu como punto de partida para a creación do libro 13 avisos, contos para escoitar pola noite, orixe do noso podcast. Pois nada, Chus, vouche preguntar por non a primeira vez que sentiches medo, porque iso é moi difícil de saber, pero si a primeira lembranza que teñas de sentir medo. Non soy unha persoa moi medosa, moi asustadiza, pero medosa non. Pero así lembro de pequena, había un cego en Santiago que levaba unha boina e un bastón, pues eso, dando co bastón por todos os lados, e berraba moito, e poñase moi violento, insultaba e intentaba tocarte, tal. Entón eu lembro de ir con meu pai e sempre, cada vez que o vía, esconderme detrás, que me daba así como moitísimo medo que me pudiese tocar ou pegar con aquel bastón. Era así un personaxe así moi de Compostela. E lembro eso, iba a zona da Portafaxera e as dúas rúas e terlle moito medo, porque tiña medo que me pegase, sobre todo. E medos así, primeiros que lembro, con persoas, a profe Lolita, que lle tiña pavor, estábamos no último curso de párvulos, tan dictatorial, e pegaba, e super medo aquela señora naquele edificio. Entón, era un edificio super enorme de pedra, e aquela señora, bueno, en fin, sí, son persoas, sobre todo, as que lle tiña medo. Ti que traballas habitualmente con rapazada, por que crees que a temática do terror é tan atractiva para determinadas idades, sobre todo? Eu creo que estes que lles dou clase, pero tamén os maiores, que lles gusta sentir moito emocións fortes. Creo que tamén hai unha parte compartida, eso de compartir, ir a ver pelis de medo, ir a unha caseta de medo destas dun parque de atraccións, e despois tamén eu creo que hai outra máis non sei se psicolóxica ou tal, que eu creo que lles dá un pouco de medo medrar, e o medo é como que os conecta con neno que foron, sabes? Que lles axuda a iso, a decir que, bueno, hai unha parte aí un pouco que non controla, que non sei que non que ser tan racional como se nos pide, e eu creo que o medo tamén vai por aí, en que lles mola ese rollo de ainda somos un pouco pequenos, que creemos no medo, ou sentimos medo, ainda se nos permite sentir medo de forma, ou polo menos demostrarlo, non? Que os maiores parece que se non se nos permite ter medo, temos que demostrar que non temos medo, que somos valentes. Creo que esas cousas, non sei, por aí.
Ti crees que hai medos que van desaparecendo ou que van quedando relegados e outros medos que toman protagonismo, que hai medos así por idades? Que pensas ti eso, que estás tan en contacto con rapaces e rapazas que son, claro, de outra xeración diferente a túa? Sí que, de unha maneira ou doutra, temos un medo a unha escuridade, a morte, despois hai medos de arañas ou a espazos pequenos ou a vertixe a espazos moi altos. Eu creo que eses medos sí que nos acompañando e moitos deles non se superan. Por exemplo, o medo á escuridade ou sí que se supera, pero, por exemplo, o medo ás alturas non se supera. Creo que as persoas non superan ese medo ás alturas ou hasta en sitios pechados. E despois que creo que sí que hai medos coa idade, non? Poden sentir medo á morte, pero supoño que un medo á morte como moi de lado, non? As persoas a medida que vamos medrando, pois por unha razón ou por outras, porque temos xente que se enferma ao redor ou que morre, non sei que, creo que imos tendo máis medos a ese tipo de cousas. Tamén creo que a medida que nos facemos maiores a soidade pesa máis de cando és máis novo, ese tipo de medos sí que creo que van cambiando coa idade. Tamén creo que vivimos nunha sociedade chea de moitísimos máis medos que nunca. Agora temos medo a todo, a verdade. Non podemos estar sós xogando porque os rapaces non poden xogar sós, non poden ir sós á rúa, non poden... É como todo, hai que ter medo, hai que ter medo porque te van a entrar na casa, porque te van violar se paseaste só. É como moi cansa esta vida de sempre asustándonos, que nos vai pasar sempre cousas malas. E eses medos, pues, a verdade é que a mí non me gustan nada, creo que hai que liberarse deses, mellor ter un medo de unha araña, non? E non xogar no parque. Non sei. Mira, eu unas veces que fun ou que vou aos institutos para falar cos rapaces e coas rapazas do medo teño que botar man de referentes que teñan elas, non? Que teñan eles. A miúdo eses referentes pois son os creepypastas, son esa especie de lendas que circulan por internet. Poucas veces son libros, poucas veces, ás veces son películas, pero nin sequera, a maior parte son esta especie de lendas urbanas que non acaban sendo rumores terroríficos que se van conformando por internet, non? Ti que estás tamén en contacto con eles, costache atopar eses referentes, neste caso concreto, referentes ao medo ou referentes ao seu imaginario? Sobre todo noto que hai un determinado repertorio cultural de medos nosos, como digamos, ou de historias de medo, de situacións, personaxes que nos deron medo, por exemplo, os galegos e as galegas que xa non fan parte do seu, quedanlles moi lonxe. Sí, a Santa Compaña, bueno, mal de ollo menos, tal vez. Pero sí creo que, bueno, todos os personaxes míticos, Sacauntes e todo eso, os maiores desde logo xa non, e que nin os coñecen, non o teñen xa no seu repertorio, ninguén lle conta esas historias. Entón, sí que teñen máis un universo máis de peli, máis de ben restrece, máis deste, como se chama, de It, dese payaso terrorífico, ese tipo de referentes si teñen. Agora, literarios e non sei que, poucos. Bueno, sí que é certo que sí que hai historias de medo, non? Tes historias de medo, o campo ten historias de medo, bueno, e esas sí que lles gustan, despois sí que lles gusta lelas, sobre todo gusta lles lelas colectivamente. Iso molalles moito máis que sós, moitísimo máis, e funcionan moitísimo mellor de feito as historias cando as les en común que cando as len el sós. Creo que senten máis medo cando están xuntos e cando fan a experiencia lectora e tal, pero sí que é certo repertorio que hai que recorrer, claro. Pero costa encontrar referentes, sobre todo, iso xa digo, da nosa cultura, bueno, sendo por nós a herdada, non? Pois esa sí que nos costa, porque non o entenden xa, non lles parece o suficientemente tenebroso, ou digo, algo así. Si, se cada vez queda un poquinho lonxe. Mira, que medos hai nos centros de ensino? Medos das profesoras, profesores, dos rapaces, das rapazas. Un centro de ensino de secundaria, vamos a poñernos aí nesa circunstancia. A ver, fora de todos esos medios que dixemos, non? Persoais, digamos, que sea oscuro, que sea as arañas e claustrofobias ou tal. Eu creo que rapaces en xeral teñen medo o diferente e os de fora teñen medo, é así, sí, é horrible, pero é así. Teñen medo a medrar tamén, en algúns casos, sobre todo os maiores, teñen medo a medrar e comportanse así de maneiras un pouco estúpidas ás veces. Teñen medo ao futuro, claro, eso sí que se percibe canto van máis nos cursos de arriba.
Pero eu creo que unha das cousas que máis a mí que máis me preocupa é ese medo ao outro, o que non é igual. Ese sí que me preocupa e ese é un medo que eu percibo cada vez máis. Cada vez máis. E os profes somos valentes por natureza, que temos que nos enfrentar ali a un montón de criaturas todos os días, non, por a broma. Eu creo que os profes agora mesmo estamos un pouco asustados co que ven, porque o noso rol vai cambiar fundamentalmente. Imos ter que competir con a inteligencia artificial, con un montón de cousas que xa fan que a nosa profesión xa non sexa como era. Eu creo que sí que hai un pouco de medo a iso, un pouco a non saber facelo e despois tamén hai moito medo a cambiar, non? Porque vamos a cambiar un modelo que leva funcionando tanto tempo ou non funcionando, pero sí hai un pouco de medo a iso. Eu creo que sí, que entre os meus compas estamos un pouco a ver que vai pasar, non? A ver que vai pasar. E despois a mí dame medo particularmente, bueno, pois non sei, que algunhas ideoloxías se introduzan a través da política, bueno, pois que sirvan para legislar cousas que non me gustaría nada que chegasen. Non teño moito medo a que se instale o totalitarismo tamén nas leis de educación. Eso sí que me dá pavor, en realidad. Xa para rematar, estamos pedindo ás persoas coas que falamos se nos podes contar algo terrorífico que vos teña pasado, non tan atrás, ao mellor, non tan na infancia como contabas ao comezo, pero algo que realmente recordes como algo terrorífico. Pois vou contar algo que da adolescencia, sí, porque, bueno, na adolescencia xa casi a universidade. Eu vivía no barrio de San Pedro, pero vivía no barrio de San Pedro na zona, digamos, nova, que o ensanche de San Pedro, na avenida de Lugo, non? Entón, para ir ao centro, cando saíamos de noite, tiñamos ou de noite ou pola tarde, a movida daquela estaba sempre na zona vella, na zona nova, perdón. Entón, tiñamos que ir ata a zona nova e volver. Entón, claro, era un traxecto grande, íamos a pé, porque os autobuses en Compostela funcionan mal e funcionaban peor. Entón, a xente do barrio de San Pedro baixábamos moito pola Rúa das Trompas. Non sei se sabes cal é a Rúa das Trompas. As Trompas é agora un paseo por Belvís, pero daquela era unha corredoira chea de pedras e auga, pola que cando chovía había 2 regatos polos 2 lados e coñecíamos onde tiñamos que ir poñendo os pés para non enchouparnos, non? Entón, polo día subíamos e baixábamos por ali para chegar antes ao centro, non? Pola noite, meu pai era super estricto da chegada. Había que chegar ás 10:30 ou ás 11, a hora que fose, eso, cando saía pola tarde, pero era esa hora, non valía un minuto despois. E se non chupabas unha bronca, pero como a un mundo. Entón, eu volvía para casa e con tal de estar 10 minutos máis na zona nova, subía polas Trompas, non había ninguna luz, absolutamente ninguna luz. Pero coñecía o camiño de memoria, entón baixaba ata onde empeza a subida cara a Belvís e era unha costa enorme na que tiñamos que subir. Entón chegaba ali e subía a toda velocidade por aquel sitio que non que había unha pequena lámpada que ás veces non funcionaba, correndo, esos 15, 20, non, eran 5 minutos, nin tanto, correndo por esa tal, con tal de chegar a casa a hora e 10 minutos máis tarde abaixo, non? E ao final de toda a costa bifurcase, non? Hai un lado, había unha rampa e outro había unhas escaleiras. E unha desas tardes noites, que era noite pecha, subindo por ali, arriba, no fondo das escaleiras, vin uns ollos brillando. E quedei paralizada, pero paralizada. Non era capaz de moverme. Pero claro, tiña que seguir, non podía estar ali. Non? Corrín, e eu vía que tal, e de repente os ollos desapareceron. E cheguei ao seminario menor, cheguei correndo a miña casa completamente afogada, super nerviosa, porque daqueles ollos estiveran ali mirando para min, brillaban un mogollón. E entón, cando cheguei a casa, contei a miña nai, unha que viñera por ali, que non podía vir, porque era un sitio perigoso, e dúas o que me acaba de pasar cos ollos. E miña nai mirou para min e díxome, bueno, tiña 17 anos, e dixo na miña nai, chus, iso era un gato. E eu quedei flipada, porque claro, na miña experiencia de nena urbana que non vira un gato na noite, na súa vida, foi como, por favor, era un gato. Era un gato, sí, claro, seguramente era un gato, porque a aquela altura só podía ser un bicho pequeno e aqueles ollos, pois nada, pasei un medo, pero buah, lembrei correndo, buah, ollo. Ata aquí chegou este episodio de 13 avisos. Moitas grazas por acompañarnos.
que pasedes unhas boas noites e un consello, non fuxades do medo, espantádeo.